Bueno, pois xa estamos aquí outra vez. Porque validaron o canal, que a última vez que viñamos estaba moi cheo e iso, bueno. Non sabían se continuar co tratamento, pero bueno, debeu validar fácil e dixeronme chamaronme outra vez. Se hai tudo, a ver se aí, non sei se ve, aprecia ben aí no fondo, non? Non sei se aprecia ben. Está bastante baixo, non creo que se vexe completamente o fondo, a mellor, porque este dixeronme que validaron hai 2 días. Bueno, iso. Aquí non hai forma de poñerlle a luz, pero a ver se, bueno, podes apreciar como está, non? Aí no fondo. A ver se podo coller unha vara para ver canto de fondo ten, vale? Bueno, xa atopei aquí esta vara deste salgueiro. Bueno, non sei de que, pero bueno, é larga abondo. A ver canto de fondo ten. Aí o podemos ver. Aí o podemos ver. Ten a ser fermentado aí abaixo, Aí se pode ver. Así. Aí, ese aí é o fermentado, isso, non? Onde chuta a vara, pero bueno. Terá... que non é dou sujetado, terá 30 centímetros de fondo. Non é malo, non lle dá que non toda nada, pero bueno. Eso está moi líquido. Sí, está moi líquido. Vale. Bueno, pois iso, vamos botar o primeiro o promotor de magnesio, que é o que pesa menos, e despois o de calcio. Vamos allá. Bueno, xa temos botado o promotor de magnesio, que é máis lixeiro, e agora vamos botar o de calcio e despois botamos todo para baixo, vale? Que así non se apelotona. Bueno, agora xa botamos o outro, hai que botar a vaca para atrás. Hai que botar a vaca para lá. Eso, botamos o outro, agora vamos barrer todo cos pés e despois botar a hoja porque non baixe, vale? Viña, vamos barrer. Pasa, vaca, pasa para lá. Pasa, pasa. Pasa para atrás. Veña, pasa para atrás. Xa vou barrer o cos pés. E despois botar a hoja para limpar todo. Non fai mal nos pés ás vacas, Bueno, iso, barrémolo cos pés porque se empezo a botar a auga desde o principio non quero que leve moita auga para que non me barra, quero que quede máis ben sólido, que se fai xa solo, absorbe a humedade, desfaize, porque para iso, para que quede aquí retido e non marche, porque se queda sin marcha, queda aquí o sólido, non hai que non saque, o das camas, bueno, o serrín este que teño aquí, penso que é só o serrín. Hai xente que se sorprende porque di que teñen malla e non debería caer moito, pois si, cae moitirmo, xa pudestes ver como estaba a última vez que vim aquí, antes de que o quixeran vaciar. Bueno, xa barremos cos pés e agora vamos botar un pouco de auga, vale? Para limpar xa de todo e xa está. E xa acabamos. Hasta dentro dun mes. Bueno, ainda lle botei auga, xa ves como está humedecido, non? A ver se se ven agora. A ver se se ven agora o fondo maior. Non ves? Pois iso está no fondo, vale. Bueno, pois xa iso xa pasamos a manguera, xa limpamos todo. Así damos co pau por baixo, bueno, quedan así algúns restos por aquí, pero así xa damos así co pé, perdón, que non sei, aquí na esquina. Están aquí a mellor nesta. Pero bueno, está todo limpiño. Así é como ten que quedar.